Pegadas. Cousa que queda ou que alguén deixa como testemuño despois dun acontecemento ou dunha acción. Pegadas. Unida ou xunta unha cousa, persoa, con outra, de maneira que non quede espazo entre elas. Isto é un relato de relatos. Relatos de recordos, acontecementos de épocas pasadas, vivencias comúns contadas por elas. Relatos de duros traballos, de vidas intensas, de entorno e natureza, de tradicións, festas, bailes e, como non, relatos de amor. Antes pasaba, se non era con toda a familia se pasaba, que todo non había o caio agora, e éramos felices.